Imos comezar con este debate. Benvidos e benvidas a esta mesa de debate titulada O cambio climático e a teorización da democracia como principais ameazas do noso planeta. Un debate organizado por Cinema Beiro, que é a primeira mostra internacional de cinema para a paz e a non violencia. Nada, nesta próxima hora e media imos falar sobre diferentes temas en relación ao traballo de 4 organizacións dedicadas a loitar desde diversos campos e escalas contra estas ameazas planetarias. Vou pasar rapidamente a presentar as persoas que me están a acompañar nesta mesa. Despois, pois, imos comezar un debate basicamente centrado na cuestión das propias organizacións, xa que entendo que é a maneira, un xeito de poder falar de cuestións transversais da que realmente podemos sacar algo en relación a como están a traballar as organizacións referido a estes temas críticos na actualidade, non? As 4 persoas que me acompañan son, por unha parte, o grupo local da Coruña da Amnistía Internacional, que está representado por Nuria Espesandín, que é xurista e activista polos dereitos humanos neste grupo. Por outra parte está a Agrupación Astronómica Coruñesa IO, que está representada aquí por Martín Pauley, que é coordinador do grupo de traballo sobre contaminación luminosa nesta agrupación. Por outra parte está Fridays for Future Galicia, que está representada por Andrea Benza Pérez, que é politóloga e activista desta organización. E por último está Tono Carbajo, que é artista visual e activista que foi presidente da Asociación Fotomovimento entre 2015 e 2019, que é un medio dedicado a dar testemunho da realidade social a través da imaxe, e que actualmente forma parte da Asociación tamén Transformans, que ten como objetivo empoderar as persoas e comunidades, pois pondoas no centro destas tecnoloxías, non? E por último, quen vos fala, como como moderador, son Iago Carlos, un membro da Ergosfera, que é unha cooperativa de traballo dedicada á investigación urbana e á práctica urbanística desde 2006. Ben, como tanto o título proposto para o debate como os vos perfís teñen esa dobre componente, por unha parte do ecolóxico, ambiental e dos dereitos humanos ou da teorización da democracia, os temas que busquei intentan ser cuestións máis ou menos transversais para facilitar esta conversación, non? Por unha parte, porque teño toda a esperanza do mundo nestas tipo de organizacións sociais que todos representades como formas de enfrontarse a estas ameazas que reza o título desta mesa de debate, non? E que aunque haxa toda a apertura para falar, intentarei centrar o debate nestas cuestións das propias organizacións e como relacionades con unha serie de cuestións que entendo que son transversais a todos, non? Entón, nada, para empezar, como suele ser habitual, o primeiro que vos pediría que fagades unha pequena presentación de como traballan e con que obxectivos as vosas organizacións, non? Brevemente. Intentando, sobre todo, centrarvos en dúas cuestións que penso que poden ser útiles para contextualizar este tema, non? Por unha parte está a relación entre o local e o global, porque as 4 organizacións son moi diferentes neste sentido. Dúas delas, pois, Amnistía Internacional e Fridays for Future, son agrupacións locais de organizacións globais que teñen unha representación aquí na Coruña ou en Galicia, e ambas teñen lógicas de funcionamento ademais moi difíciles, que o Fridays for Future é algo moi abaixo arriba, Amnistía Internacional pois xa ten unha estrutura de outra consolidación, e outras dúas organizacións son máis locais, pero que tamén teñen incidencia contundente no global, non? A Asociación IO pois acaba de, non fai moito, conseguir pois que unha estrela teña o nome Rosalía de Castro, ou a Asociación Transformans pois traballa con codas absolutamente globais como a robótica, o transhumanismo, estas cousas para metelas nos barrios, non? Entón, esa relación do local e global sí que me gustaría que fagades algunha reflexión. E, por outra, tamén a importancia ou non da cuestión histórica nas vosas organizacións, non? Porque tamén, estudando así un pouco sobre o tema, vin que, claro, a diferencia é radical entre Fridays for Future, que nace en 2018 en Suecia e chega a Coruña pois en 2019, a Fotomovimento, pois que nace en 2011 moi asociada á cuestión do 15M en Barcelona, ou a IO que nace en 2002 en Coruña, ou a propia Amnistía Internacional, que xa ten outro percorrido, empeza en 1962 en Londres e chega a España no 78, non? Entón, estas dúas cousas do local e o global, e a cuestión de se ten importancia ou non ese percorrido histórico das vosas organizacións, pois sí que me gustaría que centrades un pouco esa primeira presentación, non? Eu tiña un orden, pois que iba primeiro a Amnistía Internacional, IO, Fridays for Future e Tono por último, pero podedes seguir o orden que queirades,
Ola, moi bons días. Pois moitas grazas por toda a presentación. Se vos parece xa comezo eu, porque xa estaba aí de primeira para explicar un pouquiño todo eso que acabas de comentar, non? Que realmente se o intentamos e nos deixamos levar xa dá para a próxima hora. Bueno, pois como aparece en pantalla, como dixo xa Iago, son a representante do Grupo Local da Coruña de Amnistía Internacional e a nosa organización traballa basicamente polos dereitos humanos, que polo que ten cabida nesta mesa de cambio climático é porque realmente actualmente o cambio climático significa ou podría ser a maior violación de dereitos humanos internacional da historia. Entón, por iso é polo que Amnistía Internacional ten cabida, porque Amnistía Internacional actúa de maneira global en todos os temas que supoñan unha violación de dereitos humanos, sexa donde sexa. E aquí é onde tocamos co punto que comentabas de realmente que Amnistía é unha organización que traballa de arriba para baixo e realmente traballa sobre todo a nivel global. Centras en temas moi concretos, pero todos os temas concretos que se tocan en calquera país do mundo tocámolos todos os activistas. A maneira que temos de traballar é onde hai unha vulneración de dereitos humanos, aí actuamos todos. Creo que sí que ten moito que ver a trayectoria histórica de como se creou e como se fundou a Amnistía Internacional, porque se creou, como dixeches, a principios dos 60 en Londres, porque unha persoa decidiu que unha violación de dereitos humanos duns estudiantes en Portugal que foron encarcelados simplemente por brindar pola súa liberdade de expresión, pois eso, foron encarcelados, entón Peter Benenson, que foi o fundador de Amnistía Internacional, escribiu sobre iso, publicouno, tivo moitísima repercusión, entón tivo un impacto moi grande. Esta é a maneira de actuar básica de Amnistía Internacional, realmente denunciar a violación de dereitos humanos, facer investigación sobre estas violacións e ir facendo presión tanto social como institucional para intentar que todas estas violacións se vayan paliando. Pois pasou con temas como tamén coa pena de morte, que cando se empezou a traballar en Amnistía Internacional xa no século pasado había só 7 países que aboliran, agora son 140, entón así foi como vai avanzando en xeral a labor de Amnistía Internacional, que é principalmente global, tamén concienciadora. É un pouquiño a labor tamén que temos o grupo local, tanto aquí na Coruña como os distintos tipos de grupos locales que temos en todas partes, que basicamente facer esa labor de concienciación e facer chegar toda esta información de todo o planeta a cada un dos espazos e seguir concienciando sobre a importancia dos dereitos humanos porque sempre que se salvagarden estes dereitos humanos gañamos todos. Moi ben. Martín. Ola, boas, moitas grazas polo convite. Eu represento a agrupación astronómica coruñesa IO. Somos unha agrupación astronómica, polo tanto, en principio, a nosa presenza aquí podía resultar un pouco máis confusa. Como agrupación nacemos no ano 2002, simplemente como unha vía para xuntármonos unha serie de persoas que tiñamos interese pola astronomía e pola observación astronómica, mas tamén desde o primeiro momento cun claro perfil de divulgación. A agrupación astronómica IO leva 18 anos xa facendo moitas actividades de observación, de charlas, de contidos relacionados coa popularización da astronomía, tanto na Coruña como fora da Coruña, de feito. Organizámonos a través de diferentes grupos de traballo, un deses grupos de traballo é o grupo sobre contaminación luminosa do que eu son o coordinador. A contaminación luminosa é un problema mayúsculo, dende logo para a observación astronómica, por suposto. A luz artificial bórranos a paisaxe do ceo, a paisaxe nocturna. Evidentemente é un inimigo claro dos que queremos observar o ceo, mas hoxe en día, xa desde hai bastantes anos, sabemos moi ben que as implicacións da contaminación luminosa se estenden moito máis alá da observación astronómica. Evidentemente foi a observación astronómica a primeira damnificada pola luz artificial nocturna, mas hoxe en día xa se sabe que a luz artificial pola noite ten un impacto sobre a saúde potencialmente mesmo grave, mas, sobre todo, ten un impacto ambiental inmenso, tanto de forma directa como indirecta. Indirecta, en canto a que, como consumo de enerxía, ou a enerxía necesaria para producir esa luz ten unha pegada ecolóxica moi notável, notamente importante, e, polo tanto, contribúe
ao efecto invernadeiro e ao aquecemento global, mas ademais que hai un impacto directo pola presenza desa luz pola noite sobre os ecosistemas, sobre infinidade de especies, tanto animais como vegetais, e ademais é unha ameaza global, porque o problema da contaminación luminosa non se limita ao espazo xusto onde están os puntos de luz, os faróis, senón que os fotóns, a luz non coñece fronteiras e a luz que se emite en exceso desde un punto calquera, desde unha vila ou unha cidade, contamina, afecta a dúcias e mesmo centos de kilómetros. E o de centos é literal, é dicir, a luz de Madrid, por exemplo, pode detectarse nos Pirineos, non? Entón, neste caso, o problema da contaminación luminosa é un exemplo típico de problema realmente global, que requiere, ademais, unha atención global, unha atención que excede claramente o local, e a actividade do grupo de traballo vai por aí. Dunha banda, facer divulgación, divulgar o problema con distintos materiais que fomos preparando nos últimos anos e dando moitas charlas, tanto en centros educativos, bibliotecas, casas de cultura, etc. Mais tamén facendo un labor de activismo e, se queredes, de información e de presión, realmente, noutros ámbitos, non? Estamos en contacto con distintas institucións, desde logo primeiro co Concello da Coruña, mais tamén nos puximos en contacto nos últimos anos co Parlamento de Galicia, cos distintos grupos presentes no Parlamento, tanto na anterior legislatura como agora nesta, iniciaremos unha nova etapa niso mesmo. Estamos contribuindo, colaborando con distintas iniciativas que se están desenvolvendo a nivel de toda Europa para conseguir que a contaminación luminosa estea presente nos regulamentos, ou polo menos como referencia intelectual para elaborar os regulamentos de protección ambiental. Nese sentido, creo que claramente un exemplo como desde o local se pode contribuir de forma importante a un acordo que debe ser efectivamente global, porque non sirve de nada que un concello se porte moi ben en termos de contaminación luminosa se os concellos da contorna se comportan estúpidamente, non? Aí ou hai un compromiso de todos e de todas ou malimos, non? Ajá. Moi ben. Andrea? Vale. Bueno, moitas grazas polo convite. E nada, comentarvos así un pouco que ven sendo Fridays for Future. Bueno, Fridays for Future é unha organización de recente creación, como vos sonará, non? Durante 2019 de ver portadas cheas con esa rapaciña de trenzas que, bueno, que como que levantaba case pasións, odios, en fin, de todo, non? Entón, bueno, Fridays for Future nace como unha masa crítica de xente nova. En primeiro lugar, pois, como unha folga climática, plantexada dende un punto de vista de folga climática global, non? Coa característica esta de que está protagonizada por xente verdadeiramente pois nova, non? Cal é a vontade de Fridays for Future, así en termos xenéricos? Bueno, xa vinculado á pregunta relacionada coa importancia da trayectoria histórica. Supoño que vinculado a isto non é evidente que aínda non é unha organización verdadeiramente pois consolidada, non? E que aínda se están pois establecendo como marcos, establecendo debates básicos dentro das propias organizacións, pero sí que hai como obxectivos comuns, non, que teñen que ver pois coa falta de medidas que se están a tomar respecto da crise climática en todos os gobernos, a todos os niveis, e a falta evidente de compromiso político e de vontade que hai respecto a isto, non? Entón, pois os obxectivos pasan por non só incidir políticamente, non, e ter algún tipo de relevancia dentro da xenda política que a cuestión da emerxencia climática estea presente nesa xenda, senón tamén pois labor de concienciación, de visibilización da problemática, de activar a xente, mobilizar a xente e que, bueno, o comentado que se asuman responsabilidades, non? O que preguntaba Iago respecto dos diferentes niveis de acción, non? Evidentemente, bueno, Fridays for Future nace dende un punto de vista verdadeiramente pois global, non? O sea, no que ten que ver coas demandas que se van dende o propio movimento, acaba adquirindo case pois un carácter local, porque son as cidades as que deciden, as que teñen autonomía e as que se adaptan ás súas problemáticas locais de cara a
pois facer a súa actividade diaria, non? Cada grupo local ten total autonomía, cada grupo local pois actúa en función pois das problemáticas non só globais, senón tamén locais, entón o que se aproveita é pois esta estrutura de cara a facer demandas en función do nivel, non? Todas nos comprometemos a nivel, por exemplo, cidades coas problemáticas concretas da cidade, pero a vez tamén somos conscientes de que a cuestión da crise climática está verdadeiramente interrelacionada e o que pasa pois na outra punta do mundo pode ter implicacións aquí. Entón, pois, sendo conscientes disto e da implicación multinivel que ten a cuestión climática, pois intentamos, creo, ser coherentes nisto e incidir. Por exemplo, fai pouco presentamos unha iniciativa Cidade Europea e estivemos todos os colectivos de todas as cidades pois insistindo por redes, animando a participación de algún xeito participando, non? Isto non quita que pois non participemos en pois actividades de carácter máis local, relacionadas pois coa problemática propia do local. De algún xeito, pois creo que a premisa de pensar globalmente e actuar localmente é como fundamental e básica no noso movimento. Bueno, relacionado coa pregunta da historia, si verdadeiramente, evidentemente ten implicacións, pero vamos, que fai nada que nos acabamos de consolidar como movimento, saber que pasará de aquí a uns anos bueno, aínda queda moito por saber desta organización ou do que sexa que acabe resultando, non? Moi ben. E Tono? O meu ámbito de traballo son as artes visuais, pero, bueno, son unha persona que penso que o traballo en equipo é fundamental e dende sempre, dende novo, teño unha forte implicación en calquer tipo de organización que poda incidir en cambiar a realidade para mellor. Eu estive colaborando estes últimos anos que un pouco polo que vos poñedes en contacto comigo con Fotomovimiento. Fotomovimiento é un pequeno grupo de fotógrafos que nos conhecimos nas rúas, nas plazas, empezamos co tema en maio de 2011, co 15M, surde da Comisión de Comunicación da propia Plaza de Cataluña. Enseguida démonos conta de que era bastante imposible funcionar de forma asamblearia e acudir a toda a inmensa cantidad de accións que se estaban facendo nese momento. Entón, separámonos da Comisión de Comunicación da acampada Plaza de Cataluña e constituímos Fotomovimiento, que é unha organización moito máis áxil. Somos, xa digo, moi pouca xente. Na asociación o que a Asamblea Executiva coincide, o sea que o tema de que o Alba xa levado a presidencia durante uns cuantos anos é máis simbólico que outra cousa. FM, bueno, Fotomovimiento ten a vontade o nace ca vontade de crear un discurso propio dentro do activismo, porque estábamos vendo que os medios de comunicación non estaban contando o que estaba pasando. Non é algo que sucedera no tema do 15M, sino que é algo totalmente xeral. Eu, ademais, creo que agravase hoxe en día con toda a cantidade de fake news e todo o mundo intenta colocar dentro do poder o seu discurso e facer que eso sea verdade, non? Bueno, nós, xa digo, somos fotógrafos. A nosa misión, o sea, eu como organización o que destacaría é que nós non imos ao lugar, facemos unhas fotos, as que sean, 4 ou 20, as que sean, e as subimos aos nosos medios de comunicación, senón que acompañamos os movimentos sociais. Acompañar os movimentos sociais significa estar día a día na rúa, estar case, o sea, ser parte do movimento. O que procuramos é iso. Nos últimos anos hai un cambio importante porque, bueno, baixa bastante a actividade nas rúas a nivel local en Barcelona e en Cataluña, bueno, salvo que os temas que vos chegan por televisión. Entón, coincídenos casi de casualidade porque hai unha Mónica e Manu, que tamén é galego, por certo, estaban de vacacións de casualidade por Budapest cando empeza todo o movimento de poboación migrante. Entón, desde o primeiro minuto estamos presentes ali. Despois
temos ido baixando a todos os puntos de fronteiras, que é o traballo que eu máis recetaría dos últimos anos. Temos estado en todas as fronteiras exteriores europeas acompañando os movimentos migrantes, pois dende Lesbos, bueno, empezamos xa en Budapest, como xa vos digo, pero despois tamén nos campos de Idomeni, en Eco, despois tamén, bueno, en Ceuta, Melilla tamén, as nosas fronteiras, por suposto, pero, bueno, tamén Serbia, Atenas, en fin, un montón de sitios poñendo voz a xente que non ten maneira de contar o que lle está pasando, non? Entregando un pouco a palabra, a verba, e poñendo as cámaras para que a xente conte o que lle está a pasar, non? E que elaboren o seu propio relato. Esa é un pouco a forma de funcionar. Depois, se queres, falamos un pouco máis de fotomovimento. Despois, agora, este ano di un paso ao lado, sigo colaborando con eles, pero tamén estamos montando unha nova asociación que, bueno, empezamos a falar nunha reunión de Smart City aquí en Barcelona o 2019 e agora en xaneiro de 2020 constituímos por fin como asociación que Transformación é bastante diferente, non sei se o contrario, pero sí que é enfrontar o problema de unha maneira distinta, non? Traballando cas novas tecnoloxías, é un proxecto, digamos, non quería dizer máis dende a academia, pero, bueno, máis, por exemplo, temos a sede en el campus Diagonal de Sors de Barcelona, intentamos traballar con outro tipo de organizacións, por exemplo, temos firmados convenios bueno, estamos ahora en contacto con COVID Warriors, con Future Digital Society, con outras organizacións, non? Cyborg Foundation, con Economía Humana, que tamén teña unha forma de traballar moi interesante. E, bueno, un pouco a misión é facer que as tecnoloxías sirvan como empoderamento de colectivos e sean algo positivo, que non nos leven a todos por diante, non? Ahora, por exemplo, dende Transformas a forma de traballo é totalmente distinta. Aquí temos células de traballo, por exemplo, eu estou liderando a célula de arte, concretamente, arte e tecnoloxía, pero tamén hai de alimentación, de terciariedade, bueno, hai un montón delas, se queres entrades na página web e o vedes, non? Ahora, por exemplo, o proxecto máis así inmediato que temos entre manos é un traballo, estamos intentando diseñar un sistema educativo no que a tecnoloxía sea tamén central e estamos intentando diseñar un proxecto educativo que sea generalizable a varios institutos. Empezaremos co barrio de Sós, que é un dos que ten os índices máis elevados a nivel europeo de todo o que queirades, fracaso escolar, violencia de xénero, bueno, o que queirades, non? E, ademais, curiosamente, fai fronteira, precisamente, o campus Diagonal de Sós, empeza onde xa está na línea de costa e se cruzas a rúa pasas a un mundo totalmente distinto que este barrio, non? E, bueno, e estamos intentando montar un proxecto aí para dotar de conectividade a xente, máis con todo este tema do COVID tamén é interesante ir por aí. Ese é un pouco o tema das dúas organizacións que han metido. Ok, moi ben. Moi ben. Pois nada, tiño agora unha pregunta para cada un de vos, un pouco para rematar de contextualizar esta parte así de presentación. Por unha parte, eso, Andrea, de Amnistía Internacional. Eu, mirando un pouco así na web, cheguei a un par de documentos así bastante interesantes. Un era un inquérito que fixeche desde Amnistía Internacional, no que se preguntaba polos grandes problemas, digamos, que a xente nova detectaba en todo o mundo, non? Chamou moito a atención que bueno, o inquérito estaba dividido basicamente en unha serie de problemas e a xente, pois, identificaba canto eso era un problema, digamos, a nivel global e canto era un problema no seu propio país, non? Chamoume, claro, moita atención que o problema fundamental, digamos, que a xente detectaba no mundo
pois eran cuestións como o cambio climático o primeiro, a contaminación o segundo, o terrorismo, pérdida de recursos naturais, acceso a auga potable, non? O sea, esos son os grandes temas como que se identifican sempre cando se pensa no mundo como un conxunto. Sin embargo, a hora de pensar os problemas os que máis se ven nos propios países, eran todos problemas moito máis materiais, tipo pois a corrupción, a inestabilidade económica, a falta de vivenda, a falta de educación, a falta de acceso a un sistema sanitario xusto. Quero dicir, que sempre existe esa ambivalencia entre o que podemos ver fora, no mundo como xeral, e o que finalmente temos moi preto á vista, non? E, por outra parte, estaba o tema de que tamén parece moi interesante a parte da vosa web na que describides pois, todos os dereitos humanos, por suposto, pero tamén todos, digamos, os conflictos ou as violacións destes dereitos humanos a que vos levades dedicando todas estas décadas, non? Que van, desde conflitos armados, control de armas, o cambio climático, o tema da pena de morte, as detencións e encarcelamentos, a violencia policial, as persoas refuxiadas, a justicia internacional, bueno, todos os problemas por o que supoño que todos os que estamos aquí vimos a Amnistía Internacional moitas veces nos medios e tal, non? A mí me gustaría un pouco de todos estes temas que Amnistía Internacional trata globalmente, cales crees que son agora mesmo os máis relevantes a un nivel un pouco máis local? Xa falemos do nivel ultralocal da nosa cidade, ou do Galicia, ou de España. Agora mesmo, desa perspectiva de agrupación local, aparte de que como xa explicaches, que realmente vos centrades en actuar todo o mundo para un problema que se detecte en calquer lugar do mundo, pero se a agrupación local vos tiverades que pasar de información á Amnistía Internacional Global dos problemas que hai máis cercanos, de cales estaríamos a falar? Claro, é que neso sí que é moi complicado, porque eu non podo dicir eso, porque normalmente a amnistía non funciona desa maneira. É o que dicías, non? A amnistía funciona ao revés. É algo importante dentro da amnistía é que sí que entendemos o global como o de todos. Entón, por exemplo, que unha persoa fora encarcelada en Irán por falar do dereito das mulleres e o seu dereito a non levar velo, ao final entendemos que é unha contribución ao dereito das mulleres en todo o planeta. Entón, que nós, a nivel local, actuemos nese sentido é moi relevante e nós como grupo local facémolo, porque é a maneira de funcionar da amnistía. Por exemplo, como comentaba antes, a amnistía foi fundada con esa presión, non? Unha persoa en Londres ve que encarcelan en Portugal a uns estudantes e decide alzar a voz por eso. E dende Inglaterra consigue que exista ese impacto en todo o mundo e que en Portugal haxa ese cambio, non? Entón, esa é a maneira de funcionar da amnistía e como seguimos funcionando. Nos, a nivel local, chegannos as accións urxentes, ou seja, falamos de todos esos problemas, pois esas persoas que están sendo encarceladas, creemos que injustamente ou en contra dos principios que nós temos e dos dereitos humanos. Entón, a nos todas as semanas cheganos unha serie de accións urxentes, tradicionalmente facíanse en carta, agora fanse en correo electrónico ou incluso en forma de tweet, directamente pois a quen se dirixa, pois pode ser a un ministro, a un presidente, a un embaixador que está no noso país dese país. Entón, nós, desde o grupo local, ou simplemente como activistas, aínda que non sexa exactamente dun grupo local, ou como socio, incluso ti podes recibir esas cartas ou esa información na que a Amnistía está traballando, entón, estar traballando nese sentido todas as semanas. Entón, o noso traballo semanal realmente completamente global. E como comentaba antes, despois o noso traballo máis concreto sí que fai referencia a esa concienciación, a ese axudar ao resto a entender toda esta realidade, non? Por exemplo, nós no grupo local temos unha rede de escolas, hai un equipo de educación, pois agora mesmo, pois este ano non está pasando por todo o que temos, non? Pero ata a data, pois iban aos colexios, danlle charlas aos nenos e explicanlle todo isto, porque moitas veces o que comentas, ao mellor dentro da nosa lógica diaria, non nos damos conta destes detalles que, ao final, se solucionan, gañamos todos, non? Porque cada vez que unha persoa non está sufrindo unha violación de dereitos humanos, eu creo que sí que todos gañamos. E, como comentaba antes a Andrea, a nivel clima isto notase moitísimo, cando estamos defendendo os dereitos dos povos indígenas ou cando estamos defendendo os dereitos das persoas que se ven forzadas a migrar por culpa de sequías e demais. Ao final estamos defendendo tanto dereitos humanos concretos de poblacións concretas, pero tamén o dereito a ter un clima adecuado para todos. Entón, eu creo que ese é un pouquiño asunto, pero, sin embargo, sí que é certo que estamos facendo accións moitísimo máis concretas
tamén sobre todo a nivel nacional, porque sí que é un pouquiño máis donde empeza parte desta xerarquía, e, por exemplo, temas actuais foron a protección dos sanitarios, por exemplo, porque ao final queremos que foi algo no que a Amnistía traballou moitísimo durante estes últimos meses, porque entendemos que con toda esta crise os sanitarios non estaban protegidos adecuadamente, e se non tiñamos os sanitarios protegidos, todo o sistema ou todos os que foramos despois, todos os que pasáramos polos hospitais despois, íbamos ter menguados os nosos dereitos humanos tamén, non? Entón, por exemplo, ese é un dos exemplos que sí que che podo dar polos que sí que traballamos nos últimos meses, que sí que nos afectan un pouquiño máis a nivel local e que non deixan de ser dereitos humanos tamén, o feito de ter ese acceso a saúde, e vernos protegidos nese sentido. Entón, ese é un dos exemplos que podería poñer, pero despois a extensión vai moito máis alá, todo o que teña que ver con dereitos dentro de educación ou, por exemplo, contra o acoso escolar, que sí que sacáramos tamén o ano pasado unha investigación bastante interesante sobre o bullying e todo eso, que ao final é un impacto que nos afecta dende moi pequenos e que moitas veces moitos dos problemas que se traducen na idade adulta veñen de non ter un bo cuidado cos dereitos humanos da infancia. É que, pero, por exemplo, unha das cousas que había na vosa web que sí que Amnistía Internacional se posicionou claramente de cosas da actualidade así en España foi, por exemplo, por o tema dos Jordis en Cataluña, a detención dos Jordis en Cataluña ou da detención dos chavales de Alsasua. Ese tipo de temas en unha organización como Bendís, que está organizada desta maneira, chegan desde as propias organizacións locais que de repente chaman a atención sobre un tema, pois eso, a xente que este en Barcelona ou a xente que este no País Vasco, de repente chama a porta de Amnistía Internacional, ou é a Amnistía Internacional a que máis ou menos ten un radar posto en todo o mundo, en canto detecta un caso que é sospeitoso, pois investiga, e despois de investigar posiciónase sobre el dunha maneira. É máis ben esa segunda, realmente é a maneira máis concreta de funcionar. Sí que cando ese radar soa de probablemente aquí se este dando unha violación de dereitos humanos, aí a Amnistía comeza a investigar realmente, que é unha das labores fundamentales de Amnistía, de maneira sempre imparcial e independente, non recibe ningún tipo de subvención, nin nada polo estilo, é completamente independente. Entón é un pouquiño esa labor. O que me gusta a min decir moitas veces é que eu creo que a Amnistía é esa organización que di que está ben. Como independentemente de todo, vamos mirar que está ben, non? E realmente onde está os dereitos humanos, se isto realmente é unha violación ou non é unha violación. E por eso sí que se posicionou que eso pode ser un pouco controvertido e de feito foino, pero o que fai a Amnistía é coller o dereito en sí, a Carta dos Dereitos Humanos, e mirar se isto se está violando ou non. E claro, o dereito á liberdade de expresión é un dos máis fundamentais, ao final, cos que se violan moitísimos outros. Cada vez que se viola ese. Entón, sí que funciona un poquinho desa maneira. A Amnistía colle o seu radar, mira onde pode haber posibles vulneracións de dereitos humanos e despois aí actúa e vai creando as accións. Sí que sobre liñas de traballo que se crean nas que se cree que se debe incidir máis. Entón, de aí, pois, continúa a investigación. E tamén a defensa por parte de todos, claro. Ajá, moi ben, moi ben. Bueno, Martín, da agrupación IO, eu, mirando sobre o vosso traballo, hai unha cousa que me fascinou, é que tedes, bueno, como moi estudiado o tema, miraba cousas como eso, como cuestións como a cuestión do anoitecer, amancer, que eso significa unha serie de grados con respecto ao horizonte, que, polo tanto, o apagado encendido de luces, pois está perfectamente, se pode determinar perfectamente para que sexa o que consuma menos, o que provoque menos contaminación luminosa, etc. O sea, como que as cousas sobre as que traballades son temas como super concretos e que tedes, ademais, moitísimas propostas que eu penso que xa teñen un rango técnico como absoluto, non? Como, pois non pode haber luces por baixo do plano horizontal, as luces teñen que estar adaptadas xeográficamente aos horarios do lugar, conceptos legais como ese de intrusión luminosa nas casas das luces, o sea, pareceume que estaba todo como super tasado e pareceume fascinante nese sentido, non? A pregunta que tiña era, crees que o voso é un caso especial nese sentido ou que por lo que sexa esta concreción pode ser posible,
crees que todos os problemas, por exemplo, en torno ao medio ambiente poderíanse enfrontar dun xeito parecido se lográramos, digamos, compartimentalo en problemas dos que pudiéramos ter unhas solucións tan tasadas xa de partida ou por algo crees que o voso tema é algo especial como para que podáis tener tan traballado? Eu case realmente case discreparía na visión xeral, non? É dicir, as solucións técnicas existen e son coñecidas, mas o problema da contaminación luminosa, e eu creo que en xeral todos os problemas ambientais, non son problemas técnicos nin tecnolóxicos, son problemas de corte social e político, e que pasan realmente por que como sociedade asumamos ou definamos, neste caso, que noite queremos. É dicir, a luz artificial pola noite é un axente contaminante, toda a luz. En canto que algo que non é natural. Pola noite non hai máis luz natural que a luz das estrelas ou a luz da lúa. Todo que non sexan esas fontes de luz natural son fontes artificiais, moi abundantes, e que están interferindo cos ecosistemas nocturnos, están cambiando as regras do xogo da natureza pola noite. En ese sentido, toda a luz contamina pola noite. Igual que todos os combustibles fósiles contaminan, toda a gasolina é contaminante. A pregunta no fondo final é canta gasolina estamos dispostos a asumir ou canta luz, neste caso artificial, estamos dispostos a asumir, non? Ou o que o mesmo, canto estamos dispostos a estragar o medio ambiente e as condicións naturais da noite en favor de outras necesidades sociais que, por suposto, non negamos, non discutimos. Non? É evidente que a luz artificial é necesaria nas nosas vidas, que foi unha grandísima chega, non? Para a humanidade nos últimos século e medio, non? Mas a cuestión é realmente definir un marco de bueno, que debe ser a noite. E aí partimos dunha situación errada que é crer que a noite debe ser algo a eliminar, que realmente a mellor noite é a noite que non existe, non? A noite que se parece ao día. Que é o que xustifica que nas vilas e nas cidades, nas últimas décadas, se estean iluminando os espazos nocturnos como se fose como os centros comerciais, como se fose algo pues pleno día, con luz a esgalla que nos permitiría facer até labores de precisión, se me pures, non? É dicir, é posible ler debaixo dunha farola. Bueno, as luces artificiais pola noite non están deseñadas para que podamos facer ganchillo debaixo dunha farola. Están deseñadas para que podamos transitar con normalidade sen tropezar e sen experimentar perigos, non? E, evidentemente, a maior parte das luces que están instaladas en xeral en toda a península, en España, mas tamén, desde logo, en Portugal, que a situación é bastante calamitosa, excede con moitísimo, as necesidades de iluminación. Mesmo, ademais, transformando de forma moi radical a paisaxe, non? Por exemplo, é moi curioso como nas cidades nos últimos anos se están iluminando edificios históricos con luces fucsia, con luces grotescas, cando, evidentemente, as igrexas románicas non foron construídas esas fachadas para de noite brillar por un plafón de luz que as enfoca, non? Foron construídas con outro deseño, con unha visión da paisaxe diferente. Os parques, as árbores, as especies vegetais e animais que viven nos parques non necesitan luz de noite. Iluminar un parque de noite é alterar as condicións naturais dese parque e, evidentemente, dos parques o que valoramos é que nos acheguen un pouco de natureza ás cidades, non? O verdadeiro problema está aí, realmente, en que nos paremos a reflexionar que a noite, que asumamos que a noite é necesaria, é unha condición necesaria e, ademais, inevitável, digamos, do planeta no que vivimos. Hai a mitade do tempo da nosa vida transcorre de día e a outra mitade transcorre de noite e, polo tanto, non debemos fuxir da noite. A noite é algo natural co que hai que levarse ben. E ese, para min, é a verdadeira clave, porque todo o demais despois son cuestións técnicas que son relativamente sinxelas de resolver e as que non se poden resolver agora se resolverán máis adiante. Mas, no fondo, é o mesmo que pasa probablemente con case todas as digamos, problemas ambientais, non? Non son tanto, en xeral, cuestións de como se resolven técnicamente certos problemas, senón canto estamos dispostos a protexer a contorna natural na que vivimos, non? Ese é o verdadeiro desafío, porque, polo demais, sí, no caso da luz é evidente que se poden facer moitas cosas para minimizar a contaminación luminosa. Se pode, efectivamente, iluminar directamente cara ao chan, sin que haxa idealmente ningunha luz que escape ao hemisferio superior, se pode xogar coas intensidades, se debe xogar coas características espectrais de cor da luz, escapar desas luces brancas de quirófano que se puxeron de moda hai uns anos, mesmo en locais de ocio, por exemplo, apostar por a luz menos agresiva para as noites que a luz máis cálida, máis alaranxada.
se poden facer moitas cousas. Mas, en calquera caso, o que hai que asumir de fondo é que toda a luz que emitimos pola noite é luz que contamina. É un axente contaminante. E como tal axente contaminante, habería que usalo con sentidiño, co menor cantidade posible, con maior cuidado para evitar que se disperse onde non queremos que se disperse. Porque o que sabemos xa perfectamente, se pode mesmo estudar e facer estimacións, avaliacións moi sólidas de que parte da luz que emite, por exemplo, a Coruña, ou canta luz está contaminando outros territorios, por exemplo, do país. Se pode determinar en calquera lugar, pues, nós, por exemplo, imos a observar moitas veces a Guitiriz, a área relativa a San Xoán, e un amigo, investigador e profesor da Universidade de Santiago, Salva Barac, con outro amigo investigador de portugués, Raúl Lima, fixeron un estudo para avaliar no lugar onde nos observamos a contaminación luminosa de onde ven. E a contaminación luminosa dese punto de Guitiriz non provén só de Guitiriz. Provén de toda a Coruña a súa contorna, provén de Teixeiro, provén de moitos sitios. Mesmo é factível que nun punto calquera, en especial en espazos rurais, a maior parte da contaminación luminosa que recibe non sexa provocada polo propio Concello, vale a estar obviamente máis perto e aparentemente que pode haber unha maior implicación deses puntos de luz, senón de puntos de luz que están a dúcias de kilómetros. Por iso é imprescindible, e máis agora que hai ou debe haber unha maior conciencia ambiental, non ten sentido ignorar o peso da contaminación luminosa no impacto ambiental que ten a protección da natureza integral dun país como Galicia. É dicir, non ten sentido encher o país de redes Natura se logo non vai haber unha actuación tamén decidida de protección ambiental deses espazos que son redes Natura tamén no que atinxe a contaminación luminosa. Porque está afectando a esos ecosistemas, está afectando a moitas especies animais e vegetais. Para além, insisto, do consumo. Debo recordar que en España, máis ou menos, cada ano se gastan algo así como 1.000 millóns de euros en iluminar a noite. 1.000 millóns de euros por ano, e que as estimacións máis generosas falan de que un 30, un 40% se podría aforrar sen problemas. Falamos de 300, 400 millóns de euros, que son cifras moi notables, que se producen concello a concello e vila a vila. Non? Para concellos pequenos en particular, a factura eléctrica da iluminación é unha parte moi importante da súa capacidade de gasto real. Co cal, se os concellos empezan a comprometer e a asumir que efectivamente se pode iluminar menos e iluminar mellor, ademais, que se vexa mellor con menos luz, os aforros que se conseguen liberarán recursos para cousas que son seguramente bastante máis necesarias que engordar as contas correntes de corporacións eléctricas, non? Ok, moitas gracias. Pois, Andrea, sobre o traballo de Fridays for Future, hai tamén dos cousas que me interesaban muchísimo. Por unha parte estaba o concepto de xustiza climática, que me parece como tremendo que lle dedes tanta importancia, porque o vexo como moi relacionado co tema dos debates contemporáneos da filosofía sobre o antropoceno e o capitaloceno, en plan sobre que realmente todo este mundo problemático non pode ser achacado, digamos, por igual a todas as partes do mundo que non contribuíron de ninguna maneira do mesmo xeito a todos os problemas medioambientais que derivaron na crise climática. E, por outra parte, tamén importa, aparte de que expliques un poquinho este concepto de justicia climática, tamén interesaba moito esa cuestión do vosso xeito de funcionar neste momento tan inicial, como dicides, empezou este movimento en 2018, non? Porque sí que é certo que al menos a nova xeración ve como desde os medios de comunicación, por exemplo, sempre se intenta infantilizar, vos mesmos dicir nas vosas redes, non? Como moitas veces os periodistas os piden que teñades unha rapaza nova, que se poida parecer o máis posible a Greta para digamos, identificar simplemente eso. E como esa infantilización, en realidade, eu a vexo como super contraposta coa seriedade de como tratades os temas e co modelo organizativo que tedes de abaixo arriba, non? De que tal cual está explicado en como os diferentes estratos xerárquicos cara arriba sempre teñen que asumir as cousas que se deciden a nivel local, digamos, van subindo, pareceme como moi experimental e moi maduro para esa imaxe contraposta que se intenta dar de vos desde os medios de comunicación, non? Vale, bueno, vou por partes que plantexaches moitas cousas. Bueno, o concepto de xustiza climática creo que colectivamente o asumimos como fundamental, non? De cara pois, a nosa actividade.
creo que tamén se pode vislumbrar, non, nas propias accións, en como pois o ano pasado tal vez adicamos o protagonismo pois das movilizacións da COP, non, que en parte Fridays for Future lideraba, entre comillas, non? Bueno, da contra COP, máis que da COP. Neste senso, pois, cedeuse ese espacio pois, a comunidade indígena, ese protagonismo conscientes do que pasou, do que aconteceu en Chile, que ao final é de algún xeito unha denuncia tamén da vulneración dos dereitos humanos no país, non? O feito de que non se puidese celebrar no propio país. Entón, claro, ves como hai unha evidente denuncia climática, non estritamente climática, pero ao mesmo tempo tamén hai unha denuncia de fondo e de algún xeito interseccional, non? É dicir, non é estritamente ecoloxista, senón que se fai esa vinculación de cara a tamén unha afectación colectiva de que non todas as persoas pois sufren do mesmo xeito os efectos da crise climática, da crise medioambiental, non? Entón, claro, para nós é fundamental, tamén se ve moito unha forma moi gráfica analizar os lemas que utilizamos, non? Pois fin do mundo, fin do mes, a mesma loita por exemplo, é dicir, facendo apelación a cuestións máis de carácter laboral, cando ás veces plantexase como loitas confrontadas, non? En relación á cuestión que falo da xustiza climática, tamén está a cuestión da transición ecolóxica xusta e incídese nisto e insístese nisto, non? En que sexa xusta, que non sexan os mesmos os que teñan que sufrir os efectos de un cambio radical de modelo, non? Levamos anos nos que se puido e aínda se pode asumir esa transición e o problema é que non hai vontade política, non hai compromiso político de cara a facelo, non? Porque ao final, salvando as industrias que se acaban salvando económicamente, o gasto é tremendamente maior e non hai unha reflexión de base, non hai interese de base, non? Entón, respecto a isto que comentas, evidentemente é fundamental plantexalo dende ese punto de vista, non? Dende o punto de vista da interseccionalidade das loitas, de que ninguén quede atrás. Disto fala moito Yayo Herrero, non? Que hai como dúas vías para salir da crise climática, que unha é o ecofascismo, non? Que sería asumir as afectacións dun xeito case elitista, non? E o plantexar unha loita climática dun xeito elitista, no que só uns, e a outra opción sería da xustiza climática, bueno, vinculo a xustiza climática, non? Que sería contando coas vidas, poñendo en definitiva as vidas no centro. O que comentabas do capítulo centro, evidentemente, non sei, que partindo xa da idea de que cambiando simplemente o paradigma de que hai no centro das nosas accións ou das nosas reflexións colectivas políticas máis alá de, ves que como está o lucro, como está o beneficio económico, non? E quitando iso do centro do noso pensamento colectivo e das nosas pretensións colectivas, pretensións políticas polas vidas das persoas e priorizando, evidentemente, as vidas de todos e de todas, non as vidas duns poucos, o concepto de xustiza climática ten que sair xa de maneira tremendamente automática, non? Despois, respecto da cuestión organizativa que comentabas, creo que unha diferencia bastante fundamental é que tamén ten que ver, en parte, con quen son as persoas e quen somos as persoas que formamos parte desa organización, non? É dicir, cando tamén se infantiliza a Greta ou se infantiliza en xeral o propio movimento, realmente vese un problema de base que é que a xente nova, a xuventude, nunca estivo, digamos, involucrada ou nunca se lle pediu estar involucrada, nin se crearon en ningún momento espazos nos que nos podamos sentir cómodas e involucradas, non? Porque verdadeiramente os espazos en xeral de organizacións, en xeral do que se chocora de partidos, son verdadeiramente xerárquicos, teñen unhas dinámicas, además, tremendamente patriarcais, non? No que mesmo o protagonismo das voces, o protagonismo das reunións, das asambleas, acaba sendo masculinizado, cunhas características moi propias, non? Mesmo asociadas a actitudes máis agresivas, máis dominantes, non? Entón, claro, no momento no que se plantexa xa unha organización de xente nova
con atributos totalmente diferentes dos que se entenden como liderazgo habitual, non? Porque Greta non ten nada que ver con ese liderazgo natural, que se asume como natural, vaya, non? Pois hai como unha disputa e unha reflexión profunda de como mesmo nos organizamos, non? E na organización eu penso que temos que ser coherentes e a pretensión é, evidentemente, pois a horizontalidade, non? Que moitas veces pois pode traer problemas, pero como tamén intentamos incidir na cuestión dos coidados, na cuestión, pois, temos moitos métodos para xestionar os conflictos, xestionar, evidentemente tamén, pois hai un componente importante que tampouco hai como oposicións de poder, digamos, é dicir, nin tan sequera temos denominacións como tal de portavoz ou representante de, mesmo entre nós nos liamos, cando falamos diso non tenemos moi claro, é algo rotatorio, non é algo que sexa pois por apetencia, pode ser que sí, pode ser que non, pero vaya, que digamos que o foco está posto na finalidade e que unha das prioridades é coidar do espazo, porque entendemos que, claro, nós, as persoas novas, que cando entramos en espazos máis adultos, entre comillas, non? Porque ao final, isto é o que fai Greta tamén, non? Disputar e dicir, vale, sí, ti adulto político, que tes a capacidade e a posibilidade de facer algo ao respecto, non estás a facer nada. Quen é o maduro aquí? Quen é o adulto aquí? O sea, ponse aí en disputa tamén isto, non? Non se lles nega, evidentemente, dentro do movimento non se nega esa capacidade ou esa tal vez madurez, non? Pero sí que se fai como unha reflexión máis profunda de vale, sí, moi ben, ti tes autoridade, pero estás facendo algo ao respecto, estás asumindo verdadeiramente esa fachada que ti tes de persoa adulta, madura e demais, non estás tomando medidas ao respecto, non estás a facer nada ao respecto. Entón, hai como, claro, aí hai moito ego que doe, non? Evidentemente, cando Trump replica a Greta por redes chamando a mocosa ou non sei que palabra utilizou exactamente, Bolsonaro tamén dicindo que, bueno, que menuda panda de, bueno, infantilizando, non? Evidentemente, pois intentando quitar que esa é outra forma de digamos, deslegitimar a un grupo polo feito da súa idade, polo feito de que é unha muller liderando, polo feito, é dicir, evidentemente, pois Fridays for Future, a gran pregunta que pode surdir de Fridays for Future é como é posible que un movimento de xente nova, con un liderazgo totalmente cuestionable no sentido de o que entendes dende a propia bibliografía respecto dos grandes líderes non teñen nada que ver con Greta. E de repente Greta está en todas partes, ten unha voz con importancia, con relevancia, con impacto, e crease un movimento global que ten presencia en todos os continentes. É como, claro, é normal que haxa este intento por acabar con o movimento, non infantilizando, pois é porque é o rasgo, non, que se vincula é o máis fácil de digamos, desbotar ou de algún xeito, pois, deslegitimar a través do insulto, a través da falta, non, do non recoñecemento do outro. Entón, pois, creo que vai por aí, non, que verdadeiramente, pois, é unha ameaza, ou consideran unha ameaza, e por iso se cuestiona, e por iso, pero isto pasa en todo, é dicir, cantas veces, cando chegan voces críticas, pois se deslegitima, pois, dicindo que sei, pois, mira, non sei, ocórreseme, los mal vestidos, los que huelen mal, que entran de repente, non será, ese tipo de cousas, o feminismo, como se intentou deslegitimar, pois dicindo que éramos tipas que non se depilaban ou que non, é dicir, vai asociado, é normal que saia aquí, pero eso non deixa de evidenciar pois a preocupación que hai en torno a que novas voces pois entren no taboleiro, entren na disputa e de algún xeito teñan capacidade tamén política, un momento de empoderamento no que de repente unha corte que estaba moi ausente, pois ten presencia. É unha ameaza, claro. Moi ben, moi ben. Tono, por último, contigo tiña un par de cuestións. Unha referida a fotomovimento, interesa moito esa cuestión de como xurde no momento do 15M, que xa empezastes a explicar un pouco antes, non? De como en determinado momento pois, dades un paso ao lado e empezades a traballar pola vosa conta. Interesante porque creo que todo ese tipo de grupos que surdiron a través do 15M e que nunca eu non percibín moita reflexión de recoñecemento de que iso tamén foi por un produto do 15M, quer dizer, que non só foi
as Mareas ou Podemos o que xurdiu a partir de iso, sino que quedaron con multitud de iniciativas e de proxectos en todo o Estado que realmente seguiron traballando e siguen traballando hoxe en día, que algúns se transformaron máis en laboral, menos en activismo e outros ao revés, pero sí que me interesaba que comentaras un pouco como ves esa cuestión de como o activismo se transforma en algo laboral ou en algo que se pode ir combinando co laboral ao longo da vida. E, por outra parte, con respecto ao traballo en Transformans, que sí que me parece tremendo eso, a aposta por a recaptura da tecnoloxía, que é un ámbito como que está moi fora ou moi dominado por unha serie de grandes transnacionais do mundo. E sí que me gustaría que moi brevemente dixeras a túa opinión de optimista ou pesimista con respecto a todas estas iniciativas que están a xurdir de intento de recaptura popular das tecnoloxías que realmente xeran a maioría en un principio en Silicon Valley e en outros sitios, se realmente imos acurtando distancias con respecto a estas grandes transnacionais con todos estes movimentos e pequenos grupúsculos de recaptura a nivel local ou se realmente as distancias cada vez seguirán sendo maiores e vamos moi atrasados nesta recaptura. Pois non sei, bueno, empezo por o último. A ver, eu que penso que o que non podemos é quedar parados, non? O sea, eu penso que é importante facer cousas independentemente do resultado, non? Hai por aí, non sei quen decía que a loita máis épica que se dá incluso sabendo que se vai a perder, non? Espero que esta non a perdamos. Pero, bueno, é complexo, é complexo. Ademais, claro, eu con Transformans, claro, o cambio é absoluto da autoorganización, non? De repente, asumo determinadas contradicións precisamente por iso que ti dis, non? Estás traballando con algunhas organizacións que hai que ter cuidado con quen se asocia porque precisamente poden ser parte das culpables, non? Do todo o desastre que estamos vivindo. Eu dentro da asociación sempre sou o Pepito Grillo, non? E a maioría dos protocolos éticos que temos na asociación, bueno, pois, evidentemente son colectivos, non? Pero eu sempre estou encima diso porque eu creo que a tecnoloxía un dos perigos que ten precisamente eso. O sea, nos vemos con lupa con quen colaboramos e con quen estamos empezando a firmar convenios porque eu creo que hai relacións que non se poden asumir a determinadas organizacións bancarias, por exemplo, ou empresariales, que están facendo unhas operacións de lavados de imaxen e despois de todas as tropelías, ademais, que levan cometido todos estes anos, eu non son partidario de traballar con elas, sino para criticalas a fondo, non? E para destapar todo este tipo de mentiras. Hai compañías hidroeléctricas na mente de todos que cando ves un anuncio deles na televisión parecen, non sei, unha asociación ecoloxista ou unha ONG, o mesmo digo da banca, non? O sea, despois de estragar todo o sistema económico, de deixar un montón de xente fora, de aumentar, o sea, de incrementar de forma salvaxe a diferencia entre os ricos e os pobres, entre países e tal, o sea, de repente parece que sean tamén, non? Unha ONG. Adican unhas migajas dos beneficios a colaboración, a dar unha imaxen de que están facendo unha labor social cando iso non é así. O sea, o caso da banca moi claro, non? Estamos vendo comunicacións de apoio a colectivos en peligro de extinción e o mesmo día que estás mirando ese anuncio están desahuciando cantas familias en todo o país, non? Bueno, é unha das contradicións e de perigos que teñen o tema este de utilizar as tecnoloxías e traballar con organizacións que xusto o contrario do que facíamos con o fotomovimiento, non? Bueno, de que seguimos facendo con o fotomovimiento. De fotomovimiento preguntábasme concretamente por... Espera, Empeza no 15M e como se vai transformando en outra cousa. Sí, non só por preguntaba... fotomovimento, Sí, porque realmente moito
fixeron o Sí, mismo. preguntábamos nada máis e ahora me lembro. Por como se vai transformando todo ese tipo de organizacións como pasamos a parte máis laboral, non? Ou máis normalizada. Bueno, eu creo que o cambio non se está dando, si se dá é mínimo. Eu era un campo de traballo que non coñecía, o tema do fotoperiodismo, bueno, nós decimos máis como fotoactivistas que como fotoperiodistas. O sea, eu sempre digo que teño moi claro onde temos que estar. Non somos obxectivos para nada. Intentamos ser honestos, eso sí, pero a obxectividade na información creo que nin existe nin é bo que exista. O sea, eu sempre estou... Para mí a diferencia é moi fácil. O sea, hai uns que sufren e hai outros que fan sufrir. É así de sencillo, non? O que comentaba sobre a profesionalización, bueno, é o que che decía antes, o sector é tan débil, o sea, o cambio dos últimos anos nos medios de comunicación é tan bestia, dende que entran a formar, o sea, dende que salen a bolsa, dende que os amos dos medios de comunicación son os accionistas e a búsqueda da máxima rentabilidade, bueno, como casi todos os sectores, non? Os fotoperiodistas están totalmente desprotegidos, o sea, non se vai a unha zona de conflicto como se iba antes, con un seguro, con unha cobertura dun medio, con un reportaxe encargado. Nos atopámonos en fronteiras con fotoperiodistas moi coñecidos que alucinaríais no nivel de precariedade e peligro no que están vivindo, non? Entón, bueno, esa transición dende o fotoactivismo, no noso caso, non? A profesionalización é inexistente. Primeiro porque, bueno, económicamente non compensa, non? E, ademais, bueno, éticamente, eu prefiro seguir estando nunha posición de independencia e de liberdade total para elaborar ou para contar o que está pasando dende o noso bando, non? Dende a nosa trincheira. Decía José Luis Marzo que el eje central de toda a práctica política é a visibilidade, non? Bueno, nesas estamos. Creo que é máis fácil dar visibilidade dende aí, dende eses ámbitos, non? Ajá. Ben, bueno, pues, a verdade é que xa pasou moito tempo, imos unir un pouco as últimas cuestións que tiñamos por aquí para falar entre todos. Por unha parte estaba o tema de todas estas iniciativas de investigación, o empoderamento popular. Interesaba moito a partir do traballo de Forensic Architecture, que son unha xente que traballa metendo as técnicas arquitectónicas e forenses pois, para investigar o tema dos dereitos humanos, ou de INVEC, que ao mellor os coñeces, Tono, que están en Barcelona, o Instituto para a Monitorización Vecinal de Espacios Contaminados, que son xente que digamos, que forma en dar tecnoloxías a xente a poder medir a contaminación, ou incluso o tema de Alexandra Elbakian, no? A creadora de SafeHoof, que de repente libera todos os artículos científicos. Interesaba moito esa relación entre tecnoloxía e investigación, porque creo que todos vos, cada un desde a vosa perspectiva, en algún momento do traballo, a posicionarvos en todos estes temas críticos que traballades, pois hai un momento eso, de utilizar a tecnoloxía e de investigar e de sacar eses temas. Interesaba moito un pouco falar de como vedes isto, porque tamén é un tema crítico, o sea, desde a Amnistía Internacional, por exemplo, cando pon en debate, no? Esa cuestión da relación entre a vigilancia digital e o dereito á privacidade, por exemplo, que estuvo ahora de debate en todos estes meses, pero tamén todos vos transformáns, por suposto, como utiliza a tecnoloxía, pero tamén en Fridays for Future, de que a tecnoloxía, neste movimento tan rápido de creación a nivel global, pois as redes sociais tiveron un tema importantísimo, e desde logo para a Asociación IO, que xa, polo que vos falaba antes dos temas técnicos, é que realmente moi relacionado con isto, é moi fácil medir a cuestión do exceso ou do efecto de luz, e, polo tanto, é algo importante, non? Como afrontade ese tema da tecnoloxía e a investigación? Podes seguir co mismo orde de antes, se queredes. Vale, pois vou eu. Bueno, creo que en torno a tecnoloxía como tal, todos o utilizamos como ferramenta e, bueno, sin ela non estaríamos tendo ni siquiera esta charla agora mesmo, non? Entón, obviamente, é unha ferramenta vital, eu creo que na funcionamento de calquera organización, en Amnistía en concreto, moitísimo, porque, como comentaba ao principio, a Amnistía si se fundou a través de cartas, realmente a nosa maneira de activismo, cando a organización foi creada, un dos nosos métodos de presión era enviar cartas, agora pois enviamos correos electrónicos e tweets, ao final é
é a base do noso traballo para coordinar unha organización global e a maneira de funcionar, porque senón eu creo que todas estas vulneracións de dereitos non poderían viaxar a esta velocidade e non poderíamos estar facendo pois, na cidade da Coruña o que estamos facendo a nivel mundial ou seguir creando ese impacto. Entón, obviamente, son básicas, pero, como dicía, sí que a Amnistía se centrou bastante en falar sobre o asunto e, sobre todo, sobre as medidas de vixilancia, porque si ben é certo que na medida na que utilizamos a tecnoloxía estamos sendo controlados. Entón, canto máis tecnoloxía se utilice, cantos máis datos sigamos poñendo, máis dereitos humanos se van a poder vulnerar realmente. E a privacidade é un deles, non? Entón, un dos debates que máis se abriu é sobre todo con todas as medidas que hai para controlar o tema do COVID agora, porque claro, estáse creando aplicacións, estáse dando unha serie de información e cada país está o levando diferente e sí que creemos que isto é algo que ten que estar controlado. Non lle podemos dar o poder a todos os estados a controlar da maneira que queiran iso, porque ao final a liberdade das persoas, tanto o seu dereito á saúde e a súa privacidade tamén, teñen que estar en sintonía, teñen que estar controlados de alguna maneira, non controlándose demasiado. Entón, dentro das medidas de vixilancia, obviamente, a Amnistía entende os dereitos humanos como creo que se deberían entender que non é a liberdade completa. Obviamente, os dereitos humanos están en sintonía cos dereitos humanos das outras persoas e teñen que ser controlados ou limitados en certas situacións. Obviamente, a Amnistía non di que ir sin mascarilla sea... Bueno, teño aquí unha mosca que me está paseando. Perdón. Eso, non di que ir sin mascarilla sea un dereito humano porque ti tes o dereito de facer eso, porque ao final entende que hai unha realidade social actual e hai unha problemática que a ti che obriga a como dormir ou quedar sin ese dereito durante determinado tempo, que é andar pola rúa vestido como ti queiras ou cos complementos que ti queiras. Pero neste sentido tamén é que non se pode valer todo e non podemos poñer este contexto de control, este contexto de hai que controlar isto para renunciar e aletargar todos os nosos dereitos humanos, como pois, no seu momento, por exemplo, co 11S pasou, que ao final estas medidas temporales teñen que ser realmente temporales. A Amnistía no que se posiciona moito en torno ás medidas de vixilancia neste sentido é que teñen que estar previstas na lei. Obviamente non se poden dicir de hoxe a mañá, simplemente pois non podes facer iso. Teñen que ser necesarias, obviamente ten que haber unha xustificación nese sentido, en ese control tecnolóxico, proporcionadas, obviamente, sobre todo ter unha duración limitada. Non podemos prohibir ou controlar a todo o mundo para sempre. Ten que estar moi controlado e moi limitado no tempo porque, ao final, os nosos dereitos teñen que estar garantidos. E, obviamente, neste sentido, pois, hai que exixir unha transparencia á hora de controlalo e, sobre todo, unha supervisión adecuada, non só dar sin máis. No caso da contaminación luminosa, evidentemente, a ciencia, a investigación científica é absolutamente esencial. Nas últimas décadas hai moita xente facendo investigación a ese respecto de forma directa sobre que é a contaminación luminosa, como se produce, como se propaga a luz na atmosfera, etc. Mais tamén, por suposto, sobre as implicacións tanto sobre a saúde como, insisto, sobre o medio ambiente, que son absolutamente indiscutíveis neste momento. E, ademais, é importante tamén a tecnoloxía para facer un seguimento e monitorizar cal é o estado do problema neste momento, non? Para avaliar a contaminación luminosa, igual que para avaliar a contaminación acústica ou a contaminación atmosférica, precisamos ferramentas tecnolóxicas que nos permitan ter datos, medicións en tempo real, para saber se as cousas van ben ou van mal, non? Nese sentido, medir a contaminación luminosa pues, pasa por tomar medidas de brillo do ceo, pasa tamén por tomar medidas a nivel do chan de cales son os niveis de luz que se están poñendo, mas tamén se poden empregar outro tipo de ferramentas. Unha das fontes máis importantes para a avaliación da contaminación luminosa no planeta son tamén as imaxes de satélite. Toda esa luz que se desvalde, que chega ao espazo a 300, 400 ou máis kilómetros sobre a superficie da Terra, pode fotografarse desde ou tomarse imaxes desde satélites ou mesmo desde a propia Estación Espacial Internacional, en algúns casos, por parte dos astronautas que ali están, e serve para medir e para calibrar tamén as medidas que se poden tomar desde a Terra. Se poden facer mesmo iniciativas cidadás, hai moitas campañas cidadás de ciencia cidadá nas que se convida a xente a que tome medidas do brillo do ceo co que teña, mesmo cos seus propios ollos, simplemente vendo que ceo pode ver en cada lugar do planeta, non? E todos esos valores nos axudan a
a ter un diagnóstico fiable do problema. Por lo tanto, neste caso, por suposto, a tecnoloxía é esencial e importante, o que necesitamos para poder saber cal é, insisto, o estado real do problema, que é inmenso e é crecente, non deixou de medrar a contaminación luminosa no planeta nos últimos anos, e sigue medrando un ritmo máis ou menos dun 2% anual. Bueno, sí, como comentabas, que sí, que evidentemente para Fridays for Future a cuestión da tecnoloxía e redes sociais foi algo fundamental no efecto contaxio e por suposto que pode ter a súa vertente positiva, non? O uso, ainda o que apuntaba Nuria, evidente que hai debates non presentes e por os que temos que reflexionar colectivamente, non? Pero sí que é certo que, claro, ten as súas vertentes positivas de cara pois, ao uso por parte da xente de empoderamento, como comentaba Iago. Eu creo que a pregunta máis ben simplemente debería ser ao servicio de quen vai estar esa tecnoloxía, cal é o obxectivo dese desenvolvemento tecnolóxico, se vai estar ao servicio da xente, das nosas necesidades, se vai estar ao servicio de que do lucro, do beneficio económico. E todo isto, bueno, asumindo que esa tecnoloxía hai uns límites materiais detrás, é dicir, este mito de que imos solucionar a cuestión do cambio climático poñéndonos con coches eléctricos todos e hasta luego, pois hai que entender que non, que hai unha base material detrás dese desenvolvemento tecnolóxico e que é importante ter presente isto, non? Que sí, tecnoloxía sí, como unha ferramenta máis, non? De cara a esos obxectivos que como sociedade plantexemos colectivamente e de cara a quen queramos que sirva esa tecnoloxía. Tono. Non, agora, vale. Agora. Si eu penso, a ver, o tema da tecnoloxía, claro, é que a ver, hai unha cousa que quedamos por sentado e que non é certa, non? É que todo o mundo dispón da tecnoloxía. A verdade é que os que manexamos tecnoloxías pertencemos a unha elite bastante privilexiada. Nos estamos observando, por exemplo, que a nivel en todo o sistema educativo, o sea, con este tema do COVID, están saindo á superficie moitas cousas que estaban ocultas, entre elas que non todos os rapaces neste país teñen un ordenador na casa para traballar e para facer os deberes, que non todos os hogares teñen unha ADSL con unha línea rápida para facer unha videoconferencia como estamos facendo agora, non? Ostras, hai que ter moi en conta ese tipo de cousas. A tecnoloxía, claro, evidentemente todo o mundo a utilizamos, ten cousas fabulosas, pero ostras, a humanidade ten unha tendencia perigosísima a fliparse con cousas que brillan. Da igual que sexa un diamante, ouro, unha televisión, un móvil ou que sexa, non? Entón, temos que vigilarnos como especie. Cando aparece algo que brilla, digo, salten alarmas. Creo que, ademais, cambiou moito. O sea, cando empezaba a internet sí que era un espacio realmente de liberdade. Incluso en todos os momentos das primaveras sí que as tecnoloxías e as redes sociais serviron para que a xente se comunicara, pero, bueno, os que cortan o calao deronse conta propio, son prontos, son rápidos, non son tontos. Cada vez están habilitados máis sistemas de control do que está pasando nas redes. A min tenme bastante asustado toda a tecnoloxía que se está desarrollando de control facial. O sea, isto de poder localizar a unha persoa concreta pola súa cara, en unha multitude de 1 millón de personas é realmente peligroso, non? O tema é quen controla, o sea, creo que era Andrea que o planteaba, non? O sea, quen controla a tecnoloxía, quen move os cables, non? Ese é o problema. Ademais, temos unha que tamén tenemos que hacernoslo ver, non? Temos unha tendencia a ir como gando, non? Todos untiños. Vale, todos utilizamos Facebook, que é un medio
todos sabemos o que representa, o que hai detrás, o tipo de ideoloxía que move, este tema de que si sacas un pezón nunha foto, un pezón de muller, porque de hombre é diferente. O sea, é sexista hasta neso, non sacas un pezón, é o fin do mundo, sin embargo, sacas outro tipo de burradas e non pasa nada, non? Todo o mundo seguimos asumindo esas cousas cando hai outras redes, como, por exemplo, Diáspora, que son exactamente igual que Facebook, pero con servidores descentralizados. O sea, ninguén ten o poder, ninguén controla os teus datos personais, tires o que decides en que nodo queres conectarte, de que país e de que rexión, pero claro, cal é o problema de Diáspora que ti entras, eu teño conta dende hai anos aí, non? Pero claro, que ti entras en Diáspora e dices, escoitase o eco, non? O sea, pouca xente hai, somos moi cómodos cas tecnoloxías, temos que espabilar e deixar, deixar a parte de seguir o camiño que nos marcan desde os grandes medios de comunicación, deixar os mainstreams e facer canales propios de comunicación, porque además hai tecnoloxía, claro, nos avanzamos eles tamén, non? Pero sí que hai formas de que o control por parte do Estado ou por parte das grandes corporacións non sea tal, non? Tragamos con todas as cookies que nos botan, e quere tal, sí, o sea, lle das pa adiantar todo, nin lees o que pasa, entón, pois claro, o sea, tamén hai que asumir a parte de culpa, de culpa non, pero sí de contradicións que temos, non? Ás veces falamos, que nos controla todo o mundo, tal, que os poderes controlan as tecnoloxías, pero despois, inmediatamente, depois de decir eso, damos ya todas as cookies que sí. Entón, claro, o sea, tamén hai que facer un pouco autocrítica de cada un de nós e tomar as medidas necesarias, non? Bueno, pois xa, a verdade é que pasou a hora e media volando. Nada, simplemente para acabar, darvos unha última intervención de despedida, pero sí que me gustaría que comentárades algún momento de dúbida, un pouco, que falábamos de que hai casos claros nos que podemos nos posicionar sobre un tema medioambiental ou de dereitos humanos ou do que sea, en eses non hai ningún tipo de conflicto, pero creo que hai casos como, por exemplo, pois aquí en Galicia últimamente o tema da Alcoa na Mariña, no que hai un problema medioambiental tamén asociado a un problema laboral, ou o caso dos eucaliptos, no que hai tamén outro problema medioambiental, pero que tamén hai cousas como o minifundismo ou as microeconomías que xenera que teñen aspectos positivos, ou o tema da P9, que tamén hai un desexo como cada vez maior de recuperar o control público dela, pero eso tamén pode significar un aumento dos desplazamentos motorizados. Quer dizer, gustaríame que na despedida sí que comentaras desde as vosas perspectivas algún tipo de momento de dúbida destos que creo que son os que sirven para fomentar o debate e para pensar tamén nos momentos críticos, non? Nada máis. Seguimos o mesmo... Bueno, sí, facemos o mesmo orde se queredes, pero eu só paso para dicir que realmente Amnistía Internacional sí que non entrou a valorar ningún deses temas, entón eu particularmente tampouco non por eses temas, senón por calquera cousa, non esos temas específicos, senón calquer tipo destes temas así que dubidosos, vamos. Claro, pero como xa comentei ao largo de todo o debate, realmente, ao final, a amnistía, cando sí que hai unha violación de dereitos humanos ou sí que se considera algo concreto sobre o que ten que actuar, fai a consecuente investigación, entón, no momento no que se fala de algo, realmente xa o fai con unha posición, senón, mentres tanto, mantense sempre o marxe. Entón, sí que normalmente as dúbidas, ao mellor internamente, sí que se poden suscitar un pouco máis, pero externamente, na medida na que a amnistía se pronuncia, suele ser para realmente denunciar esa violación de dereitos humanos. Entón, neste sentido, sí que me teño que manter a marxe. Eu simplemente quero recordar que non existen solucións sinxelas que collan nun tuit para problemas complexos. E os problemas complexos, que son a maioría, requiren reflexión, investigación, requiren un esforzo
para intentar afrontar todas as variables que están en marcha, non? Nun asunto concreto como é o da contaminación luminosa, no noso caso, a contaminación luminosa ten repercusións sobre culturais e de patrimonio cultural, non? O ceo nocturno, para toda a humanidade, ten repercusións ambientais, ten repercusións sanitarias, ten repercusións enerxéticas, se queredes, que tamén unha parte das repercusións ambientais, ten repercusións tamén sobre a seguridade, que é un tópico que se manexa sempre, case sempre de forma equivocada, por outra parte. Todo o que hai que facer simplemente se trata de avaliar todas esas cuestións e encontrar algunhas posibles solucións de consenso. Esa tamén é unha parte do activismo, non? Non podemos, bueno, sería un pouco inxenuo pensar que se van a ter solucións máxicas da día da mañá á noite, senón que realmente todos son procesos longos de ir corrixindo e rectificando un problema que ven de longo tempo e que está moi desmedido, non? Como é a sobreiluminación que hai na maior parte do planeta. É simplemente iso, que non hai solucións fáciles, e que é certo que vivimos nunha cultura moi de debates tipo televisión, nos que a xente berra e se pisan uns enriba dos outros e intentan saltar eslogans cada 2 por 3, os argumentarios prescritos de antemán, mas a realidade non funciona así, felizmente. A realidade é un pouco máis complexa e require que a xente con sosego e con calma poña, primeiro, diagnostique cales son os problemas e entre moitas persoas intentemos darlle algunha solución, non? E ese eu creo que é ese camiño. Eu, nese sentido, neste campo, son razoablemente optimista. É dicir, se comparamos a presenza do sintagma contaminación luminosa hai 10 anos, como está presente hoxe en día, no que incluso moitos concellos, ás veces, pues, non sempre de forma moi certa, pero que cada vez que se fai unha obra de transformación de iluminación xa se ven obrigados a decir e además va a reducir la contaminación lumínica. Bueno, pois xa algo quere dicir iso, non? Quere dicir que xa ten unha presenza e está xa forma parte do debate. Ten que estar máis presente no debate, pero algo xa avanzamos, non? Andrea. Bueno, rapidamente, que creo que non nos queda de tempo, verdade? Bueno, sí, o que comentas das contradicións é que iso pasa, hai debates internos profundos, e creo que en Fridays for Future non temos bastante problema con exteriorizalos, a verdade, o sea, non... igual dando a imaxe, pero non sei, non temos problema en exteriorizalo, a verdade. Sí, o respecto ao que dis de Alcoa, por exemplo, pois debates en torno a vale, sí, pues, evidentemente, xustiza climática, non? Pero que como predicamos con isto, non? Bueno, pois transición ecolóxica xusta, supostamente, non? E apelar a que xa tiveches anos para acabar con este problema e demais, evidentemente ninguén vai dicir que voten os traballadores á rúa, non? É dicir, aquí hai que asumir pois que hai unha contradición inherente no propio discurso e bueno, que decía tamén Martín de que hai un problema complexo, non? Porque ao mesmo tempo tamén predicamos con actúa localmente, pensa globalmente, pero claro, que se vai a Alcoa, pero a Alcoa ao final vaise poñer pois na outra punta do mundo, que supostamente eso tamén o asumimos discursivamente, non? Que é unha loita global, non? Entón eu creo que a nós que nos queda, pois isto, intentar incidir de maneira global, non? Fridays for Future é un movimento que ten, creo que son 7.500 cidades ou algo así anexadas, pois é dicir, que a loita sexa totalmente global para que, mira, aquí non, pero aí vas ter tamén a unha agrupación resistente contra que se leva a cabo este megaproxecto, e no outro lado tamén, dicir, evidentemente é un problema complexo e nos como colectivo non nos queda outra que intentar crecer, que haxa verdadeiramente unha presencia maior posible en todos os puntos posibles para que haxa unha resistencia a esta idea de megaproxectos, tan contaminantes, non? En todas as partes, pero sí, debates internos e problemáticas evidentes. A ver, nós sempre dicimos transición enerxética xusta, transición ecolóxica xusta, que a xente non pode ser que pague o que teña que acontecer por unha mala xestión política ao final, porque é unha cuestión de verdadeira vontade política, non? Pero despois hai que valoralo en termos, vamos, é moi, moi complexo. Ajá. E por último tono, rapidamente.
Sí, escoitas. Bueno, contradicións, claro, vamos, no meu caso continuas. E ademais non o vexo como algo malo. Creo que a contradición que che leva ao final é un desafío. Como comentades todos, claro, a realidade é complexa. Os caminos moitas veces veñen precisamente de tentar, o sea, de cando topas con a contradición interna e intentas solucionala, non? Por exemplo, no caso personal, o ano pasado estuvimos todo o ano desarrollando un traballo con menores non acompañados aquí en Barcelona que polas súas características requerían unha financiación que que ademais prestou unha entidade bancaria por medio dun sistema de becas, o que falábamos antes, non? De imaxe. Bueno, a mí costoume moito valorar porque eu sempre este tipo de talleres o había feito dende as márxenes, o sea, cando facíamos un taller de fotografía con rapaces en Idomeni, facíamoslo polos nosos medios ali mesmo, non? En este proxecto necesitábase, porque ademais o colectivo era amplio, seguros de coches, bueno, seguros escolares, outro tipo de cousas que entraban en xogo e que necesitaban unha financiación. Bueno, ao final, eu creo que esa concretamente, bueno, como outras moitas, eu soluciono pensando no balance. Se o balance é positivo e éticamente funciona, pois adiante o tema. Se non, pois ollo de recular. Tamén temos rechazado moitas ofertas de outro tipo de entidades nas que a contradición era insalvable. O sea, eu non podo aceptar financiación dun banco para desenvolver un proxecto visual, darlle a voz á población migrante e tal, cando sei que ese mismo banco está, pues eso que falaba antes, de botando a rúa ou, sabes, ese tipo de contradiccións non son asumibles, non hai que ter cuidado con elas. E despois, unha cosa que citaches ti, non sei se queda moito tempo, co tema do eucalipto, hai uns poucos produtos que eu creo que sí que cambian o mundo e que detrás deles sempre hai unha gran organización. O caso do eucalipto, que ademais non só é un caso galego, agora estou traballando en un proxecto con Patagonia e teñen o mesmo problema. Hai unha gran empresa que se está lucrando plantando eucalipto a diestro e siniestro e impedindo que, ademais, se desenvolvan, catalán a veces, se desenvolvan accións de microeconomías, por exemplo, pois alrededor da madeira local, da madeira autóctona, sabes, este tipo de proxectos cooperativos pequenos que poden facer unha economía totalmente distinta e a que atapan estas plantacións masivas de especies que arrasan co medio ambiente e que ademais o único que están alimentando ao final é un grupo moi pequeno de personas, de accionistas, e sempre hai unha gran empresa detrás, ademais, sempre, que é a que corta o bacalao e a que se leva beneficios. Bueno, pues nada, muchas gracias. Hay que dejarlo aquí, que se nos acabó el tiempo. La verdad es que no organicé muy bien para que pudiera dar tiempo a hablar de todos los temas comunes que debe dar tiempo. Pero bueno, encantado de haberos conocido, que no nos conocía ninguno. Encantado también de haber investigado un poco sobre vuestras organizaciones, porque creo que hay muchas de allí que no de vuestro campo. Y nada, gracias a Cinema Beiro por habernos puesto en contacto y por haber transmitido este debate y que haya otro próximo. Así que nada, muchas gracias. Muchas gracias. Gracias.